Esta mañá despertei lendo unha noticia do Faro de Vigo, a cal me parece unha auténtica falta de respeto e un atentado contra dereitos fundamentais tales como a liberdade ou a seguridade. Deixovos na caixinha de información o link para que poidades xulgar por vos mesmos. O titular di: como evitar ser unha víctima en plena calle. E o artigo basicamente trata diso. Dache unhas pautas para que non che ataquen na rúa. Estas pautas son algunhas tales como non camiñar distraído, mostrar confianza, moverse con seguridade e calma, estar en alerta, evitar ir só de noite, non ir coas mans nos bolsillos, andar con pasos firmes e naturais. En serio, a bono teño para ir andando e non caer. O sea, un dos que máis me perturbe é o feito de ter que estar alerta. De ter que estar en alerta continua cada vez que estou na rúa por ter que ter medo a que alguén me atraque. Hai persoas ás que lle custa sudor e lágrimas salir á rúa cada día e afrontar todo o que teñen que afrontar. Estades me dicindo que polo feito de que se note a súa inseguridade xa teñen que salir con medo de ser víctimas? Ainda por riba de todo o que teñen ou de ser simplemente unhas personas inseguras, que pasa? Que todo mundo ten que ter unha seguridade de la hostia. E por cierto, se eu xa son unha persona insegura, se me estades dicindo que polo feito de ser insegura, ainda por riba, é motivo suficiente para que me atraquen na rúa ou me asesinen ou calquer barbaridade, disculpade, pero creo que non é a mellor maneira de subir a autoestima dunha persoa. O feito de non ter esa seguridade nun mismo xa é motivo suficiente para que outras persoas se aproveiten deso. En serio, ides apoiar o feito de que non se cometan delitos porque as víctimas en potencia simplemente renuncien a súa liberdade en favor do terror? De verdade que imos intentar culpar e aterrorizar as víctimas dicindolle que outras persoas vanlle quitar os seus dereitos, invitándoos directamente a renunciar a eles? Deixemos de culpar as víctimas de selo e eduquemos a sociedade para que estas non existan. Pareceme flipante ter que ler isto. É que non entendo, de verdade, non entendo como se poden estar publicando este tipo de cousas, como se pode intentar culpabilizar. Ademais, de ahora, o sea, a marxe de todo o cabreo que teño en riba, porque vos aseguro que é un cabreo moi moi forte, porque estou moi cansada de que se intente culpar a xente, de intentar convencer a xente que ten que renunciar aos seus dereitos en favor dunha seguridade que ten que vir dada. Se eu non teño a liberdade de andar tranquila por a miña cidade, que son? Bueno, por último, pareceme convinte dicir que me basei neste libriño para facer este vídeo, porque basicamente no que suelo basar as miñas reflexións ven sendo a Constitución Española. E bueno, invítovos a pasarvos polo artigo 17, que é o que recoñece o dereito á liberdade e seguridade. Sen máis, gracias por escoitarme.